Xunta de Galicia saben que acaba de eh, lanzar a petición do sector, eh, do clase de automoción, 18 millóns de euros para axudar as industrias auxiliares de automoción nun momento complicado, por lo tanto, nos queremos facer a nosa parte e tamén pedimos que o resto a fagan. Tamén continuaremos con esas axudas, mentre esa necesarias e vindeiros anos, e xa digo, este momento difícil tamén se recordaba Ahora aquí, xa os houbo en outros momentos, se xite esa excelencia, a preparación, a tranquilidade, o asentamento, no territorio, como ten a industria de automoción en toda Galicia, especialmente nesta comarca, pois todos eses eh, obstáculos se teñen que superar.